Bos días, señor presidente. Señor Núñez, a autovía do Atlántico ven referenciada no anexo segundo da Lei de Estradas do Estado 37/2015, aquí a ten, e ven descrita como unha autovía que ten o itinerario de referencia a Coruña, Santiago de Compostela, Pontevedra e o Porriño. É dicir, é unha infraestructura que pretende estruturar Galicia de norte a sur desde Coruña hasta Porriño nun lugar onde xa existe unha infraestructura de alta capacidade, como é a AP9. É, polo tanto, a reduplicación libre de peaxe dunha autopista que neste momento xa existe e que ten peaxe, que é a AP9. A 57, polo tanto, replicando a AP9. Isto é unha autovía, non é unha circunvalación. A semana pasada, o presidente do Goberno, M. Rajoy, visitou as obras á altura de Pontevedra acompañado do alcalde dese concello e ali visitaron as obras que xa foron denunciadas pola plataforma Salvemos a Fracha como algo que se estaba dicindo que non era. Non é unha circunvalación de Pontevedra, é unha verdadeira autovía que está aquí referenciada na Lei de Estradas do Estado. Pontevedra xa ten unha circunvalación que é a AP9. É unha circunvalación que é a AP9, ademais, que xa podía ser pública e libre de peaxe se no ano 2000, cando estaba próximo o fin da concesión, os gobernos de Fraga e Aznar non acordasen aumentar, renovar a súa concesión hasta o ano 2048. Por lo tanto, cunha boa xestión pública, a AP9 xa podía ser hoxe pública e libre de peaxe. O custo económico de construir a A57, que está definida e recollida na Lei de Estradas do Estado, son 1.200 millóns de euros, calculados tendo en conta que o Ministerio de Fomento di que cada kilómetro costa aproximadamente construílo 7 millóns de euros. 1.200 millóns de euros que valerían perfectamente para rescatar a AP9, porque cando foi privatizada polo goberno de Aznar, como sabe vostede, eso foi por un precio aproximado de 1.000 millóns de euros. Por lo tanto, teríamos recursos suficientes con este orzamento para rescatar a AP9. Cabe facerse, ademais, unha pregunta. No caso de que se construa a A57 completa, vostede por onde iría? De Coruña a Santiago, por exemplo, pola AP9 pagando a peaxe ou pola A57 de balde? A meirande parte dos galegos, dende logo, escollerían ir pola gratuita. E iso daría lugar a un paradoxo. Despois de construir con 1.200 millóns de euros unha autovía nova, a concesionaria, a autopista, quebraría e pasaría como pasa nas radiais madrileñas. Habería que rescatala con diñeiro público, de tal maneira que teríamos aquí un negocio redondo gracias ao seu goberno. Por unha parte, 1.200 millóns de euros nunha infraestructura duplicada e dentro duns anos ter que rescatar unha infraestructura que non está servindo á concesionaria. A pregunta é, a quen beneficia toda esta situación? Isto non é un bon modelo de xestión dos recursos públicos, non é un bon modelo de xestión tirar cos cartos 1.200 millóns de euros para que despois haxa que rescatar a AP9. Se non beneficia a cidadanía, a quen beneficia? As construtoras? Beneficia ao Partido Popular? Beneficia a vostede? Vostede obtén algo limpio con esta autovía, consentindo esta autovía? Se vostede, como presidente da Xunta de Galicia, ten algunha autoridade para velar polos intereses do noso país, debería de exixir que os 1.200 millóns de euros que costa esta autovía vayan destinados a rescatar de forma inmediata a AP9 e a convertila nunha infraestructura galega, pública e libre de peaxe. Moitas gracias. Gracias, señor Villares. Simpático, señor presidente. Está vostede recoñecendo que é unha alternativa ao tráfico rodado por vía ferroviaria, pero ao mesmo tempo nos defende construir unha segunda autovía en paralelo á AP9, a menos de 10 km de distancia, en paralelo. Pero de que estamos falando? 1.200 millóns de euros tirados ao lixo de todos os galegos e galegas que poderían valer para rescatar a AP9 xa neste momento. De que estamos falando? Unha autovía con orixen e destino a Coruña a Santiago, que é o que establece a propia Lei de Estradas do Estado. De que estamos falando? Está vostede disposto a autorizar e a consentir e a apoiar que se construa unha autovía en paralelo á AP9, en paralelo á AP9 entre Santiago e a Coruña? Hombre, seguro que non o está, pero lle obligan a decir que sí que está de acordo vostede, porque está claro que quen fai eses mapas da autovía non os fai desde aquí, eses mapas fanse desde Madrid.
fanse desde Madrid os mesmos que falsifican os másters, deben de ser os mesmos que fan as autovías. Debe de ser que manexarán mapas anteriores aos anos 70 para ter as actualizadas as infraestructuras rodadas. Vostede seguro que non quería isto, pero vanlle tragar con esa infraestructura, porque non lle queda máis remedio. Non ten autoridade como presidente da Xunta para facer valer unha cuestión que é lóxica, que non se poden meter 1.200 millóns de euros con esa finalidade. Silencio. Non ten esa autoridade, tampouco a ten, e esa é a razón do seu silencio, para poder explicar as cousas que afectan ao conxunto da cidadanía, por que ese desperdicio dos 1.200 millóns de euros, nin para fora, nin para dentro, para facer tampouco valer a súa autoridade que as cousas que perxudican ao conxunto da cidadanía. E por eso garda silencio cas infraestructuras e garda silencios cómplices tamén das cousas que pasan no seu partido. Por iso, vostede non pode denunciar e non pode pedir, nese caso, a dimisión, por exemplo, do alcalde de Palas de Rei, que está condenado por prevaricación, que está condenado por acoso a unha funcionaria e que sigue aí porque vostede non é quen de levantar o seu silencio para facelo. Como tampouco é quen de levantar o seu silencio, para explicar por que hai uns meses concedeu unha medalla a un Fernández Albor que levaba 3 anos sen ir a traballar, unha medalla ao traballo. A un Fernández Albor que levaba 3 anos sin traballar e que facían única e exclusivamente porque vostedes se dedican única e exclusivamente a comprar e a vender silencios. A comprar e a vender silencios. Eso era o que compraban con esa medalla e eso era o que compraban con ese salario. O presidente da Xunta antigo, que é feísimo. O feo era, señora diputada, reunirse en Portugal cos capos do narcotráfico galego e despois, aínda a día de hoxe, recibir unha medalla por eses feitos. Un silencio que o converte a vostede en cómplice, igual que converte a vostede en cómplice do outro delito do que xa lle pedimos explicacións aquí, polo que vostede ainda non deu explicacións. Que delegado do goberno lle pasou a vostede as fotos co seu amigo narcotraficante Marcial Dorado? Esa situación é o encubrimento dun feito delictivo, que é a revelación de secretos que están baixo sumario. Está vostede encubrindo os delitos dentro do seu partido. Quérenos explicar por que fai iso e por que razón non pode dar explicacións nesta Cámara as preguntas que se fan, nin en relación aos 1.200 millóns de euros, nin en relación aos seus silencios cómplices. Dígolle o por qué, porque o día que vostede pretenda levantalos, haberá outros que señan os que igual que exercen autoridade a golpes nos martelos dos discos duros, igual que exercen autoridade a golpe de revelar os seus fondos con Dorado, serán os que revelen os seus silencios incómodos. Moitas gracias.